Vouvos contar unha historia de medo. A meiga dos dentes verdes. No castro de Reborderos, no concello de Carballo, vivía unha meiga que tiña os dentes verdes. Polas noites dedicábase a andar na procura de rapaces. Aqueles que collía non se volvían a ver máis. Suponse que os utilizaba para as súas pócimas, feitizos ou para comelos. Hoxe imos vos contar a lenda da Torre de Hércules e o xigante Xerión. Conta a lenda que Hércules desembarcou nas costas galegas que por aquel entón eran territorio do xigante Xerión. Xerión era tamén un rei de Brigantium, un monarca despótico e cruel. Hércules, fillo de Zeus, chegou a aquelas terras. Os súbditos de Xerión estaban fartos da maldade do xigante e pediron axuda a Hércules. Hércules entón retou a Xerión e tiveron unha gran batalla, na que Hércules saíu victorioso. Tras a morte do rei, a súa cabeza foi enterrada no mesmo lugar onde agora se encontra a Torre de Hércules.